Comezamos a sesión extraordinaria do Pleno da Deputación Provincial deste día 22 de setembro de 2017. Na orden do día, no punto primeiro, aprobación dos borradores exactas das sesións anteriores ordinarias dos días 30 de xuño e 28 de xuño e tamén a extraordinaria do día 28 de xuño de 2017. Hai algunha aclaración? Aprobamos, polo tanto, por unanimidade. Na parte resolutiva, no punto 2 da orden do día, aprobación do proxecto e aceptación da subvención e dos compromisos de execución do proxecto IN.4.0 cofinanciado polo FEDER nun 75% dentro da convocatoria de axudas do Programa de Cooperación Territorial Interreg Espacio Atlántico 2014-2020. Alguna intervención? Sometemos a votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. No punto 3 da orde do día, ratificación do acordo da Xunta de Goberno de 11 de agosto de 2017, polo que se aproban as bases reguladoras das subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora do reequilibrio territorial dos servicios. Concellos de menos de 20.000 habitantes, aprobación como gasto plurianual e convalidación das actuacións practicadas. Intervencións? Señor Regades, ten vostede a palabra. Bos días a todas e a todos. Moitas gracias, señora presidenta. Este goberno aprobou en Xunta de Goberno de 11 de agosto unhas novas bases de subvención por valor de 18 millóns de euros para investimentos en equipamentos e actuacións singulares dentro da provincia de Pontevedra, na mellora do equilibrio territorial dos servicios nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Unha nova convocatoria de subvencións con bases obxectivas, con bases equitativas, con bases transparentes, con bases claras e con concorrencia competitiva, que diferenciará os proxectos de cada concello, achegando por parte de Diputación ata 80% do orzamento, cun máximo por proxecto de 1,5 millón de euros por actuación. Estas axudas se destinan aos concellos de menos de 20.000 habitantes. Eses concellos que a legislación estatal din que competencia directa e onde ten que centrarse a gobernabilidade das diputacións provincial. Por criterios de xustiza, porque para nós, además de ter moi claro o necesario, sabemos que as axudas son necesarias para todos estes concellos de menos de 20.000 habitantes. Concellos que quedaron fóra das ayudas europeas dos fondos EDUSI, que excluen estes concellos e que ocasionan que non poidan facer grandes proxectos de investimento singulares nos seus concellos, nos seus municipios. Pretendemos logo financiar proxectos que permitan a ocupación do espacio público pola cidadanía, cambiando o modelo de trama urbana, impulsando as humanizacións, así como os equipamentos, as dotacións deportivas, as dotacións culturais, as dotacións sociais ou de lecer, e o ocio que teñen un enorme custo que os concellos de menos de 20.000 habitantes non poderían afrontar sen este apoio desta Administración. E o eixo desta proposta, xa que a máis evidente. E por eso, 39 concellos da provincia de Pontevedra teñen presentados a proxectos para a súa valoración. 39 proxectos elexidos libremente por os gobernos municipales, sin imposicións por parte desta Diputación, que a liberdade e que o conocimento que teñen as alcaldesas e os alcaldes do seu municipio, definidos polos concellos, porque son eles os que coñecen mellor que ninguén as necesidades de cada territorio. E o que defendemos pleno tras pleno, autonomía local, con liberdade. 39 proxectos que para a súa aprobación deben ter toda a documentación e os informes en regra e un pazo de execución claro, e así evitar o que acontecía ata agora, que era que a propia Diputación decidise os proxectos que se levaban a cabo nos concellos da provincia de Pontevedra, cuns convenios que se asinaban no 2013 e no 2014 de forma unilateral por parte da Diputación. De feito, ten que existir un compromiso por parte dos concellos que os proxectos se aproben, que teñan que licitarse antes do 30 de xuño do ano 2018 e que teñanse que executar antes do 30 de xuño do ano 2019. Con estas bases, volvemos a deixar claro que acabouse co decir que os proxectos
fanse a dedo e danse a dedo. Agora prima a obxectividade, agora prima a equidade. Acabouse asinar convenios sen orzamento, sen datas de execución, sen definición, sen proxecto. En total, a Deputación de Pontevedra destinará a estas novas suspensións 18 millóns de euros. 6 millóns de eles aprobaránse neste propio ano e os seguintes no 2018 e no 2019. 18 millóns de euros postos a disposición dos concellos de menos de 1.000 habitantes en 3 anos. Moito máis co que fixo o Goberno do Partido Popular na anterior legislatura, onde foron escasamente 15 millóns de euros os que aportaron a este fin. A verdade é que nestes días podemos ler na prensa que o Partido Popular non estaba de acordo que a interpretación que se fixo, que as modificacións que se fixeron deste convenio na Xunta de Goberno pasado. Polo cual, na Xunta de Goberno de data 15 de setembro de 2017, aprobouse unha modificación non sustancial, de carácter aclaratorio das bases reguladoras das subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora de reequilibrio territorial dos servicios. Esta modificación foi solicitada polos concellos, polos técnicos, como de forma aclaratoria. Unha vez que os deputados provincial do Partido Popular teñen manifestado o seu desacordo e non han solicitado unha proposta de goberno, senón unha demanda dos concellos, queremos manifestar que retiramos a convalidación deste pleno, a modificación desas bases, co cual quedarían as bases aprobadas, como decían un principio, na Xunta de Goberno anterior e quedarían sin valor a interpretación que facíamos o 15 de setembro do ano 2017. Remato o seu tempo, señor Regales. Moitas gracias. Ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Ben, estamos ante o cumprimento de un compromiso programático do que nos dotamos cando asinamos o acordo de goberno e o programa para este mandato, ¿no? O esforzo máximo que se iba a facer con respecto aos concellos era mediante o plan concellos e outros complementarios por obriga legal, como pode ser os de servicios sociais, ¿no? Asistencia social, etcétera. Pero xa naquel momento se contemplaba que nos concellos podría haber unha serie de actuacións que escapaban as posibilidades dos recursos ordinarios, incluído, sumado incluso plan concellos, e que habría que darlle un tratamento diferenciado, ¿no? Evidentemente, tratar a todos por igual a veces pode ser radicalmente injusto, impreciso, porque igual un ten unha necesidade, bueno, pues un concello pues ten 4 campos de fútbol e outro igual pues ten un, bueno, pues evidentemente hai que tapar esa falta, ¿no? Ou equilibrar, ir equilibrando uns concellos con outros. Ben, visto o devir económico, a situación de remanentes, a previsión económica que hai nesta diputación, pois en estes momentos afrontouse compromiso para intentar cumplir todo o programa. Ben, había varias vías de facelo, non? Esta diputación sempre fixo actuación dese tipo, excepcionais ou singulares, ou como queramos chamar. Normalmente, pois, o mecanismo para conseguilo pois era vir aquí a negociar con quen correspondía ou a ver se ao final a presidencia de turno decidía que sí ou que non. Unha vez decidía que sí, outra vez que non, alá o seu bo albur. En este caso, que fixemos, na liña tamén que estamos trazando para todos os plans, é que se faga con as bases, o máis objetivo posíveis, é que, en función de iso, se seleccionen eses proxectos singulares, esas actuacións que exceden da capacidade ordinaria de un concello, ¿no? Ben, atopámonos con que, xa teño dito aquí varias veces, non? Con que penso ladrón que todos son da súa condición. Entonces, cando empezaron a vir convenios para estradas, é que resulta que eran, non, a maioría foron concellos do PP, foron o que necesitaban, verdad? E ora, con estas bases, topáronse con que sempre pensando a ver onde estaba previsto facer o que eles, no subconsciente, creen ou iban facer. Pois non hai nada deso.
Entón, ao principio, di, no, que ten poucos cartos. Bueno, vale, a Diputación ten os cartos que ten. Ahora, resulta que unhas aclaracións que por exceso de transparencia se quixeron facer públicas e modificar é a cabalo de batalla. O sea, se está clarísimo, non hai ningún problema, eso vía interpretación. Os concellos preguntaron, oiga, que pasaría neste caso? E dí, pues vamos a escribilo, en vez de facelo vía interpretación. Entón, é o gran cabalo de batalla. Si non hai ningún interés, ningún, absolutamente ningún, en cambiar as bases, nin quitarle posibilidades a un concello ou outro, en absoluto. Por tanto, retírase, non pasa nada. O sea que, si unha obra, se já está contemplado nas bases, si unha obra excede, por exemplo, pois supoñamos 1.800.000, pois o concello ten que poñer máis, vale? Non son o 20-80, vale? Si a obra rebaixa porque hai unha aportación privada, pois a Diputación e o concello repartirán o que haxa que financiar de cartos públicos. Non fai falta facer ninguna cousa extraordinaria para eso. Bueno, un concello preguntou e di, bueno, pois vámoslo aclarar. Vámoslo escribir, que xa está claro. Bueno, pois as modificacións son dese tipo. E de repente un alboroto por eso, non pasa nada, retirámolas, faltaría máis. Vamos, transparencia absoluta. Pero claro, que podemos discutir é se os criterios son os millores, non son, bueno, ahora, o que non se pode discutir é que os criterios son objetivos que se pretende cubrir a todos os concellos e demais. Que pode suceder que, bueno, a min chamaron a un concello de máis de 20.000 dicindo, no, oiga, pois tú este o seduci. Os de menos de 20.000 non se poden presentar, levaron 2,5 millóns, cous cifras que non ían poder levar de Diputación. Entón, hai transparencia absoluta, un intento de facer isto de maneira objetiva, que agardemos que vai adiante, eu creo que debían ustedes colaborar, e poñer en risco, dicindo, no, oiga, pois se cadra non podemos facer, resulta que retiramos, non pasa nada, a mí ten un recurso para interrumpir e para que este ano non se poden meter os 6 millóns, creo que é pouco responsable. Tenga palabra, señor. Sí. Señor Mosquera, decía vostede que hai moita transparencia, eu creo que o que denotan é unha falta de criterio total. Agora mesmo xa non sabemos o que estamos falando neste punto. Si vamos a falar de modificación, si vamos a falar de bases, vostedes mismos están facendo un lío con todo isto que a día de hoxe xa non sabemos ni onde estamos. Logo, isto ven a demostrar que vostedes o que tiñan era realmente unha chapuza, porque ahora nos traen as modificacións, retiran as modificacións, e todo eso porque nos avisamos que íbamos a presentar un recurso de reposición porque non íbamos a ser cómplices da súa chapuza. Logo, isto xa é o colmo dos colmos. Primeiro quitan unhas bases, despois presentan unhas modificacións despois de presentar os proxectos, e ahora chegan ao pleno da súa aprobación e retiran todo isto. E vostedes nos queren vender todo isto como maior exemplo do maior goberno de transparencia. Home, non se podemos aplaudir calquer cousa, pero que non nos fagan tontos. Logo, onde está o problema? O problema está que vostedes realmente estaban facendo unha ilegalidade. Vostedes presentaron 2 días despois no boletín que realmente nos podemos creer na súa boa vontade, pero o que realmente canta é o boletín. E vostedes 2 días de finalizar o plazo despois presentan unha serie de modificacións cando sabía a mairande dos concellos que se habían presentado os seus proxectos. Oiga, funcionaron todos e tuveron todos a mesma oportunidade en igualdade para presentar proxectos? No, porque vostedes por moita normalidade que nos queiran dar, no, meno, que non é nada, o que facemos é aquí é escoitar. No, no, mire, vostedes o que están modificando é primeiro a base primeira para aclarar a interpretación dos proxectos singulares que deben estar dentro do xeto de subvencionable. Despois, a modificación da base 3 aceptar a posibilidade de que os concellos poidan cofinanciar proxectos con aportacións privadas ou particulares. E esta é fundamental porque incluso pode condicionar a hora de presentar un proxecto. Modifican a base 7. Os concellos poden utilizar os seus propios modelos de solicitude. E pese a estas modificacións, insisten e neganse a ampliar o plazo. Logo, por moito que vostedes nos queiran dar normalidade, vostedes realmente o que fixeron foi unha chapuza, por non decir outra cousa. Logo, que sucede aquí? Que vostedes saben de antemán a quen lle van a dar eses millóns, eses cartos. E vostedes saben, non? E agora nos querían vender unhas modificacións? Non, non, mira, nos podemos, e lle digo, podemos incluso permitir que nos insulten, podemos permitir os seus desplantes, pero tontos non. Non somos tontos nin tan siquera para que onte se nos diga por parte da presidenta que as modificacións eran para cambiar de 6 a 18. Oiga, díganos vostedes onde está esa modificación. Como se pode decir, e ter a desfachate, decir ante os medios, de mentir e non sonrojarse, decir, oiga, non, non, e que as únicas modificacións que habían eran para cambiar de 6 a 18. Donde pon eso?
¿Dónde están esas modificacións? Logo, por favor, que nós non presentamos un recurso de reposición ni nada porque un día despertamos a mañán e como temos ganas de follón, montamos... No, no, mire, vostedes o que fixeron foi todo mal. Vostedes están intentando ocultar que lle queren dar aos seus amigos unhas cantidades e nos queren facer os demais tontos. Logo, no, tontos non somos. Logo, vostedes todo isto fixeron mal. Primeiro presentan o 16 de agosto un proxecto cando saben que todos os técnicos na máis grande dos concellos están de vacacións. En algúns casos saben que os concellos de menos de 20.000 habitantes nin tan siquera teñen técnicos. Din que teñen que presentar proxectos singulares e lle dan un mes, cando vostedes saben que, cando é un proxecto singular, o complexo de que presentar eso. O venres, a horas de rematar o prazo, en xunta de goberno, deciden que hai que modificar as bases. O luns, rematado o plazo, levan as modificacións á comisión informativa. E despois, o mércores, publícala no BOP cando xa pasan dous días de que finalizou o plazo. Oiga, logo nós o temos claro, que é o que lle pedimos? Que paralicen todo este proceso, porque nós estamos de acordo con este plan. Nós estamos de acordo en que os concellos de menos de 20.000 habitantes hai que darlle máis cartos dos que lle dan. Pero que queremos que todos teñan as mesmas igualdade de condicións. E por moito que nos queiran vender que todo este moi transparente, isto é unha auténtica chapuza. E repítolle, e por respeto, porque nós non temos a súa desfachatez, non vamos a dicir outra cousa. Pero que si lle dicimos é que vostedes saben de antemán a quen van a ser os beneficiarios destes proxectos. Porque o están adaptando, están dando 50.000 voltas para intentar justificar a quen lle queren dar. E díganlo claramente. Vostedes lle queren dar a quen a vostedes lle interesa e lle convén. Porque ahora veñen coa última chapuza de traer unha modificación que vostedes van a retirar. Por favor, presentan dous días despois, publican unhas modificacións, unhas bases, cando sei concellos que presentaron, ahora veñen a aprobar unhas modificacións que retiran, pero por favor, se vostedes viñan aquí a presumir que eran os que mellor facían as cousas, e resulta que son uns auténticos chapuceros. Improvisan, quitan unha cousa de repente en mes de agosto, sexan máis claros, falen coa xente antes. Gracias, señor Moldes. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. O sea que, porque vaya un formulario para presentalo, e resulta que o concello, hai concellos, varios, de todo sino, é que nos adapta mal, podemos facer un diferente, é dicir, faltaría máis, que podían cubrirlo o oficial, iso é, dai deduce, por exemplo, que iso é para beneficiar, perxudicar a non sei quen. Está claro, eu repito, e teñen a mente un pouquinho limpa, de verdad. Mire, e nos poden dicir o que queira, que por eso estamos. Pero usted veu as bases, porque parece que non as veu. A comisión de selección son todos funcionarios, que está insultando e dicindo que os funcionarios van a seleccionar xa. Está dicindo eso. Por qué? Si son a comisión de selección son os funcionarios, ou funcionarias, e resulta que van ser eles que poñan a puntuación. E demais, como se come? Como se come eso? Por favor. Por favor, o sea, non lle colle na cabeza que estemos intentando facer un plan objetivo no que non vamos a asinar un convenio co concello según nos caia ben ou mal ou según nos convenza máis ou menos de que é necesaria esa obra, senón que hai unhas bases para facelo. De verdade, é francamente sorprendente. E mire, o de agosto tamén, aquí se máis pensados. Isto estaba concebido para proxectos que os concellos leven traballado non poden financiar, o sea, debían estar xa feitos e traballados. Non é agora, temos máis cartos, non, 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 era para proxectos singulares. Por lo tanto, hai que telos traballados antes, precisamente, e se algún concello cometeu a temeridade de facer o proxecto mal tarde a rastro, non vai a chegar nos seguintes plazos, vais a meter nun lío, vais a meter nun lío, xa non o tempo. Tal como están os plazos, porque a idea é que sean traballos, é que sean proxectos traballados e necesidades que ten o concello e digo, oiga, pois necesito ampliar a casa consistorial, leva anos peleando, non consigue financiación, esta é a oportunidade. Pero non de ideas, trata, senón traballadiño, senón xa habrá outras, se cadra, igual hai outra convocatoria máis adiante, non, xa habrá outras. Entón, nesas condicións, dudeu moito onde está o problema de agosto, de setembro, outubro, novembro, decembro. Onde está? Porque aparte temos outro problema, que para facer a modificación de crédito temos que facela con tempo. Hai uns prazos, etc. Claro, para os remanentes.
Entonces, ver, o sea, o que a xestión ordinaria, pero o intento está claro, ¿verdad? E a proposta está clara, que é facer un plan obxectivo donde antes había convenios a dedo. Eso é o que traemos hoxe aquí, e así o estamos facendo. E francamente, creo que ustedes mismos o están reconocendo cando están enganchando con cousas absolutamente colaterais. Señor Mosquera, señor Regades. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que eu, señor Moldes, non lle vou reñir, Usted acostuma a botarnos a bronca aquí, pero eu creo que cando non se ten razón, pero tamén o entendo, Usted quedou descolocado. Viña cun argumento e como nos anunciábamos unha solicitud que nos fixo, pois entonces rompímolle a súa planificación, esa non supo que decirnos, entonces dixo, bueno, vou botar a bronca. O decía o señor Mosquera, isto é un plan cunhas bases reguladoras de subvencións con concurrencia e a que se presentaron 39 concellos. É dicir, que ustedes non saben como presentarse, pero a maioría dos alcaldes do Partido Popular que gobernan na provincia de Pontevedra supéronse como presentalo porque temos presentado os proxectos. Eu estou seguro que serán grandes proxectos. E isto vai en confrontación co que vostedes fixeron no ano 2015, cando o Partido Popular gobernaba esta diputación. Porque saben que fixeron no ano 2015? Presentaron 34 proxectos a dedo, en 34 concellos. ¿Saben de que color era político eran os alcaldes dos 34 concellos? ¿Do PSOE do Bloque? Non. Todos, absolutamente todos, do Partido Popular. Isto é como as familias prominentes de Baltar. É igual, as familias prominentes do Partido Popular da provincia de Pontevedra. Ustedes, no 2015, todos os concellos que se presentaron e que xa se adjudicaron a subvención eran do Partido Popular. Eu lle vou dicir, todos os concellos que se presentaron nas nosas bases transparentes e participativas son de todos os cores políticos, como ten que ser en democracia. Ten que participar todos, todos, sin importar a súa ideoloxía, porque este é un plan adicado ás mulleres e homes da provincia de Pontevedra, e non ás mulleres e homes da provincia de Pontevedra onde goberna o Partido Popular, porque iso é unha forma de facer política caciquil, e nós non creemos neso. O Partido Popular repartiu 13 millóns entre os anos 13, 14 e 15. Deses 13 millóns de euros, presentáronse 45 concellos da provincia a través da libre disposición, con independencia da súa poboación, con independencia do seu territorio e con independencia das súas necesidades. O único objetivo era a decisión da presidencia, o único objetivo era a decisión do goberno da Partido Popular nesta diputación. Desos 13 millóns, dígolle que quedaron solo admitidos 34 do Partido Popular e quedaron fora 3 do Partido Popular, Forcarei, Ponte Caldelas e Porriño, e quedaron fora 11 de forzas progresistas. Rematou o seu tempo. Señor Moldes, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Señor Regades, vamos a ver. Está claro que por moito que repita unha mentira non se vai transformar nunha verdade. Mire, pabellón de usos náuticos da Illa de Arousa. Me parece que o que sae na foto forma parte do seu equipo. Foi o maior beneficiario deso que di vostede, desas bases que non son obxectivas. Fíxese vostede que presidente democrático tiñamos, que incluso sin haber supuestas bases que vostede decía, resulta que o alcalde máis beneficiado é un alcalde socialista. Vale, sale aquí na foto. Logo, a nós, por moito que repita que este era un que non lle dábamos aos alcaldes socialistas, non, eso é mentira. Mira, aquí o máximo beneficiario, un alcalde do Partido Socialista que na actualidade forma parte do seu equipo de colaboradores. Eso é unha realidade. Logo, vostede díganos mentiras o que queira, pero eso é unha realidade. Foi vostede o que introduciu a palabra caciques aquí, xa estamos fartos deso. Vou dicir unha cousa, a maior cacicada que levan facendo vostedes desde que entraron na nova diputación é esta, porque isto é unha cacicada, e foi vostede que introduciu a palabra caciques, e xa estamos fartos de escoitala. Logo, foi, como foi vostede quen abriu esa porta, lle vou a dicir que isto é a maior cacicada que fixeron vostedes nesta nova diputación. Mire, é tal a cacicada que presentan un plan que nin tan sequera ten dotación presupuestaria. Presentan un plan que non ten dotación presupuestaria. Quinda van a ter que vir aquí a darlle voltas para dotar de presuposto. Logo, non mintan,
porque traen un plan sin dotación presupuestaria. Mentiron onte dicindo que as únicas modificacións eran, resulta que para pasar de 6 a 18. Mentiron porque non aparece esa modificación. E teñen a desfachatez de mentir. Logo, vostedes fixeron unha chapuza que se traduce na maior cacicada que poideron facer vostedes desde que le van gobernando. Máis que lle pesen. E foi vostede quen introduxo a palabra caciques, eh? Repítolle. Que nós non tiñamos intención de utilizala, pero vostedes foron os que na introduciron. Dígolle máis, en este caso, vostedes ahora aclárenlle que vai a pasar cos alcaldes. Primeiro, invítanos a que fagan aportacións privadas, que resulta que cando as fan outras administracións que goberna o Partido Popular, eso chamaselle privatizar. E ahora vostedes resulta que modifican, hubo alcaldes que negocian con comunidades de montes e demais, e ahora veñen aquí como anunciamos ese recurso e saben que cometeron unha legalidade que foi publicar 2 días despois de rematar o plazo, publicar unhas modificacións cando hai alcaldes que se habían presentado os seus proxectos. Oiga, e o alcalde que presentou ao terceiro día, como queda cando mira isto? Igual tamén podría ter a posibilidade de acollerse algunha das modificacións. E vostedes nos queren vender isto como unha gran transparencia. Non. Vostedes o que saben é que lle queren dar a quen vostedes queren, aos seus amigos, lle queren dar estas adxudicacións e non saben como teñen que facer esas modificacións para justificar isto. Logo, cando retiran isto, non é que nos descoloquen, é que eso certifica que isto é unha chapuza. Logo, sorprendidos, moitísimo, porque vostedes cada día son a caixa das sorpresas. Non sabemos o que vamos a votar aínda. Moitas gracias. Bueno, ahora entramos nesta última fase con frases feitas, non? A frase feita de sempre, nos mentimos. A ver, xa lle dixo outro día ao habilitado nacional nas comisións, o habilitado nacional, o funcionario do Estado que estaba con nós, acompañado, que está asignado ás comisións de goberno, pois xa lle dixo que non eran modificacións sustanciais, co cual o que usted está dicindo ahora que unha ilegalidade, eu lle reto a que o retire ou que non o retire, o que non pode é seguir mentindo, porque vos sí que estades cómodos na mentira. Entonces, non son modificacións, o único, como lle dixo o interventor, non son modificacións, sino o que son aclaracións a preguntas de funcionarios. E como son aclaracións a preguntas de funcionarios e as interpretacións das bases ten competencia a Xunta de Goberno e a Comisión de Seguimiento deste convenio, pois queda, a retiramos, porque esas teñen competencia a Xunta de Goberno, e o único que queríamos facer aprobándoas era aclararlas. Dixo 2 veces que a presidenta mentiu cando lle decía que o pasaba de anual a plurianual, que o pasaba de 6 a 18 millóns. Como usted sabe, señor diputado, porque eu penso que truxo preparada esta intervención, o único que ten capacidade de que sea plurianual os orzamentos non é a Xunta de Goberno, sino que este pleno. Eu é o que lle quiso explicar a presidenta e que vexo que non foi capaz de entender, pero bueno, eu yo repito, para que non lle diga que minta, porque senón vai quedar mal, sino que o que lle estamos dicindo é que o traemos a este pleno, porque é a única forma de que sea plurianual, porque o que ten competencias de que sea plurianual é este pleno. É a forma de pasalo de 6 a 18 millóns, porque dicemos que íbamos a poñer 6 millóns do 17, 6 millóns do 18 e 6 millóns no 19. E despois tamén dixo que era mentira que o Partido Popular só facía proxectos para o Partido Popular. Eu volvo a decirle que no 2000... Vale. Para maior aclaración... Para que non haxa ninguna dúbida. En primeiro lugar, a presidenta da Deputación non minte nunca, señor Molde, sempre digo a verdade. E onte dicen que aquí somente se ía a aprobar, repito, dicen que se ía a aprobar o carácter de gasto plurianual destas bases. Vou a leer o documento que imos votar, vale? E aquí dice neste documento, vista toda a documentación relativa o citado plan que obra no expediente, vistos os informes da Secretaría Xeral e da Intervención Provincial, e visto o ditame da Comisión Informativa de Cooperación Municipal, por certo, aprobada por unanimidade, votaron os membros do Goberno e a oposición,
por unanimidade, o que se eleva a este pleno por unanimidade, tamén cos votos do Partido Popular, é ratificar a aprobación das bases reguladoras das subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora do equilibrio territorial dos servicios, concellos de menos de 20.000 habitantes, que foron aprobadas mediante acordo da Xunta de Goberno Provincial na súa sesión ordinaria do día 11 de setembro de 2017, punto número 20.25.850, e publicada no BOPO, número 156 do 16 de 8 de 2017, tendo en conta a súa modificación posterior. Ratificar, non a aprobar. Que é o que se aproba? Que opón en este documento aprobado polo Grupo Popular por unanimidade. Aprobar o que onte dixo a presidenta, porque a presidenta coñece os documentos, os lee, intenta saber de que fala. A veces non ocurre, porque claro, cando temos asesores que non traballan e non asesoran, pois o mellor non teñen coñecemento do que se sube aquí. E pon aprobar neste documento. Aprobar o carácter de gasto plurianual destas bases, que se dotarán co crédito necesario nas anualidades 17, 18, 19, por un importe de 6 millóns de euros por anualidade, ata sumar un total de 18 millóns de euros. Asemade, o crédito das anualidades 18-19 quedará condicionado á aprobación dos respectivos orzamentos. Que estamos aprobando hoxe aquí? Que dos 6 millóns que aprobamos na Xunta de Goberno convertimos en plurianual e o dotamos con 18 millóns de euros. E iso foi o que onte dixo a presidenta da Deputación para responder os insultos do Partido Popular vertidos ás 10 da mañana nunha rolda de prensa. Isto é o único que se aproba. O gasto plurianual está aquí. Está a documentación que lles vou a pasar aos medios para que a teñan. Que plantexa os compañeiros que interviron? Que non se poña nervioso. Que lle pasa? Ten algún problema? Pero ten algún problema? Non ten, non? Pois tranquilícese. Que isto é o pleno, é a casa do povo, e temos que ser tranquilos. Estou falando tranquilamente, non estou explicándolle. Ben, máis cousas, que espero que deixe de chillar o señor Moldes, que lles encanta isto de chillar. Ben, o que plantexan tanto o por voceiro do Grupo Socialista como voceiro do BNG é que do punto 1, donde pon isto que lles contei de rectificar tal, hai unha, dúas, tres, catro, cinco, seis e sete palabras que se van a retirar, que tendo en conta a súa modificación posterior. Que imos someter a votación para que non haxa ninguna dúbida? Que ratificamos a aprobación da Xunta de Goberno de agosto de 2017 coas bases e que se retiran as aclaracións que se aprobaron o 15 de setembro. Ben, por que se retiran? Se retiran porque o solicitou o Partido Popular. Eran aclaracións que pedir. Isto é o que son. A mí me encantan, porque están en streaming e así a xente os ve. A mí me encanta. Me encanta este teatrillo, creo que é moi acertado para que a xente vexe as diferencias. Por que se aprobaron esas modificacións? Porque o solicitaron os concellos da provincia, non un, nin dous, nin tres, nin cinco, moitos concellos da provincia. Pero o Partido Popular considera que esas aclaracións é mellor que non vayan. Como non teñen ningún sentido, son aclaracións. Por certo, así yo informou o interventor nas comisións informativas e votaron a favor por unanimidade, pois se retiran. E, polo tanto, o que aprobamos é o gasto plurianual e ratificamos
as bases aprobadas en agosto de 2017, para que quede todo ben aclarado. Así que imos someter a votación o punto 3, ratifica, porque non lo pide o Partido Popular, a retiramos, ratificación do acordo da Xunta de Goberno de 11 de agosto de 2017, polo que se aproban as bases reguladoras das subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora do reequilibrio territorial dos servicios. Concellos de menos de 20.000 habitantes, aprobación como gasto plurianual e retiramos a modificación aprobada en setembro de 2017. Votos a favor. ¿Qué? Hay más cosas detrás que hay delegación de competencias. Pero solo se modifica eso. ¿Dónde está? Aquí, aquí. Sí, que por aquí atrás. Convalidar y aceptar los actos de delegar a las competencias. Bien. Sí, sí, voy a leer todo lo que vamos a votar. Veña. Va, ven. Así, sí, sí. Señor Moldes, ahí estoy. Señor Moldes. Vista toda a documentación relativa o citado plan que obra no expediente, vistos os informes da Secretaría Xeral e da Intervención Provincial e visto o ditamen da Comisión Informativa de Cooperación Municipal, o Pleno da Corporación Provincial acorda 1. Ratificar a aprobación das bases reguladoras das subvencións para investimentos en equipamentos e dotacións singulares na mellora do equilibrio territorial dos servicios. Concellos de menos de 20.000 habitantes que foron aprobados mediante acordo da Xunta de Goberno Provincial na súa sesión ordinaria do día 11/8/2017, punto número 20.25.850 e publicado no BOPO número 156 do 16, perdón, punto número 20.25.850. 2. Aprobar o carácter de gasto plurianual destas bases, que se dotarán co crédito necesario nas anualidades 17, 18 e 19, por un importo de 6 millóns de euros por anualidade, ata somar un total de 18 millóns de euros. Asemade o crédito das anualidades 18 e 19, quedará condicionado a aprobación dos respectivos orzamentos para estas anualidades e de non ser viable dotado nos orzamentos farase con cargo remanente de tesorería dos exercicios 17 e 18. 3. Convalidar e aceptar as actuacións practicadas de xeito que se admitan a trámite todas as solicitudes e documentos presentados. Neste senso, resen os prazos que se recollen nas bases aprobadas por acordo da Xunta de Goberno o día 11/8/2017. 4. Delegar na Xunta de Goberno todos os actos de trámite que se deriven do procedimento de concorrencia competitiva, se ben seguiráse precisando o dictame da Comisión Informativa de Cooperación cos Municipios por ser unha competencia delegada polo Pleno na Xunta de Goberno. Quedou claro o que imos votar? Non, se exceptúa a que ten que ver coa Xunta de Goberno do 15 de setembro de 2018. Quedou claro? Se retira a modificación aprobada na Xunta de Goberno o 15 de setembro de 2017. Está claro agora? Enténdese que retiramos a modificación aprobada o 15 de setembro de 2017. As modificacións aprobadas, aténdame, señor Moldes, porque senón non se entera. As modificacións que se aprobaron o 15 de setembro foron aclaración sobre a interpretación de proxectos singulares, vale? Eso se retira.
Dúas, aceptación dos modelos de documentos dos concellos. Se retira. E se retira con financiar con achegas procedentes de particulares, que foi o que se aprobou o 15 de setembro do 2017. Agora si lle quedou claro? Pois moi ben. Ben, sometemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Están todos vostedes, non? Por 26 votos a favor e unha abstención. Isto para morrer embalaídos, como diría miña nai. Financiere o prazo do convenio de colaboración entre o excelentísimo Concello de Vigo e a excelentísima Deputación de Pontevedra para a realización das obras de remodelación do Estadio Municipal de Balaídos. Intervencións. Señor Presidenta. Como todos saben, existe un convenio de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e o Concello de Vigo para a remodelación do Estadio Municipal de Balaídos. Neste convenio de colaboración especificase a reforma da grada de tribuna e a grada de río, sempre despois añadindo unha cláusula que dice que todas as actuacións posteriores serán financiadas por parte da Diputación de Pontevedra e por parte do Concello a un 50%, dependendo e que estas partidas minoraránse sempre cando as actuacións por parte de outras administracións participen na reforma deste estadio. Unha vez solicitada a colaboración e a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central a través da Zona Franca, solicitudes que han sido contestadas de forma desfavorable, nos atopamos neste momento que, seguindo avanzando ca reforma do Estadio Municipal de Balaídos, pois nos atopamos que seguimos facendo e traendo a este pleno adendas a ese convenio, complementos a ese convenio de desarrollo que non veñen participadas por outras administracións, xa que ata o momento han dito que non, o cual non descartamos que nun futuro digan que sí, co cual a participación pase da Diputación de ser do 50% a ser do 30% e que foran a partes iguais como foron noutras instalacións municipais deportivas onde a Xunta de Galicia participou cun 30%, entón sería 33% o Concello de Vigo, 33% a Diputación e 33% a Xunta de Galicia. Pero como ese momento non dá chegado, pois hasta ese momento todas as actuacións que se fagan no Estadio Municipal de Balaídos seguindo a aprobación deste convenio seguirán sendo a partes iguais 50% a Diputación, 50% a Xunta de Galicia. De forma sustancial, o que se trae nesta modificación, nesta adenda do convenio, nesta ampliación do convenio, pois esa a redacción do proxecto da grada de marcador e da grada de gol, incluído tamén o aparcamiento que vai entre a grada de gol, a grada de marcador en frente da grada de tribuna. Importe deste proxecto que ascende aos 900.000 euros, xa que unha obra que ascende a cerca dos 30 millóns de euros, co cual se licitará neste mismo mes a redacción do proxecto da grada de marcador, da grada de gol e do aparcadoiro que se sitúa en frente da grada de tribuna e que unirá a grada de marcador e a grada de gol. Unha demanda histórica que se truxo xa a este pleno e que todos os grupos políticos estuveron de acordo. Seguramente este proxecto é o necesario, o paso inicial é necesario para poder licitar as posteriores obras de recuperación e remodelación do campo municipal de Balaídos e seguramente tamén é un paso inicial indispensable para poder sacar a concesión calquer obra pública ou instalación pública, como é o caso do campo de fútbol de Balaídos. Sí, gracias, gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. La verdad que es
que es bueno que podamos hablar aquí del convenio de Balaídos, del convenio que se firmó para apoyar las obras y la financiación de las obras de Balaídos. Yo también agradezco que el señor Regades, en su intervención, pues no sucumbiera a la demagogia y empezara a hablar de que gracias a la nueva diputación, como vimos en los días pasados, se podía garantizar esa financiación del 50%, sino que reconozca aquí, como está reconociendo, que el convenio en el que se pacta que las obras de Balaídos serán financiadas al 50% por la Diputación de Pontevedra y por el Concello de Vigo, viene de atrás y, desde luego, ese convenio, que tiene fecha 8 de julio del 2015, ya preveía que a partir de ese momento, independientemente de que pudiera haber aportaciones de otras administraciones, iba siempre a ser financiado el resto, el importe definitivo, al 50%, la Diputación y el Concello de Vigo. Y es importante resaltarlo porque parece, por lo que vimos en los medios de comunicación hace algunos días, que la única diputación que tenía la medalla de que esto fuera así eran ustedes. Y mire, no, este convenio, como digo, fue firmado en julio del año 2015 y, para refrescarles la memoria y que se la refresquen también al señor alcalde de Vigo, fue firmado por el presidente de la Diputación, Rafael Louzán, del Partido Popular, y el alcalde de Vigo. Por tanto, el que la Diputación financie el 50% de las obras de Balaídos es gracias al compromiso del Partido Popular. Por cierto, mucho costó que finalmente se firmara ese convenio. Le interesaba al señor Caballero dilatarlo lo más posible. Pero también hay que ver aquí qué traemos a esta adenda, porque hay que ver aquí, que eso sí que no nos lo ha explicado el señor Regades, por qué se trae una adenda para que la Diputación de Pontevedra asuma el 50% del coste de los de más de 4 millones de euros que traemos hoy aquí. ¿Por qué se produce esta adenda? Bien, está muy bien esa obra y esa licitación de las nuevas gradas de gol y de marcador, señor Regades, pero usted se ha callado lo más importante: el grueso de la adenda, los 2 millones de euros que va a pagar los pontevedreses y las pontevedresas, 2 millones de euros de esta adenda, derivados única y exclusivamente del sobrecoste de las obras de Balaídos, que hasta el momento tenemos gracias a la absolutamente nefasta gestión de las obras de Balaídos que está haciendo el Gobierno de Vigo. ¿Por qué? Pues porque hay un sobrecoste en las dos únicas gradas que hasta ahora se han licitado. Por cierto, han pasado más de 2 años y no han sido capaces más que de hacer una grada y un poquito de otra. Ya en tribuna tuvimos que asumir un sobrecoste de casi 400.000 euros. ¿Por qué? Pues por algo tan sencillo y tan sorprendente como que se olvidaron ustedes de que la estructura tenía que ser aguantada por los pilares de hormigón. Y hoy, sorpresa, oh sorpresa, tuvieron que reforzar esa estructura porque si no se hubieran caído. Esa es la calidad con la que ustedes están haciendo las obras de Balaídos. Por no hablar de todos los problemas que hay en tribuna después de sus obras, de que llueve donde antes no llovía, de que hay unos vestuarios que se van a inundar porque hay un problema de inundaciones cuando llueve, de que hay una sala de prensa que nos sirve y que la UEFA nos sacó los colores en un partido de la UEFA porque no valía y pasamos un bochorno internacional. Pero no solamente contentos con eso, también en las obras de río tuvimos que soportar y estamos teniendo que soportar un elevadísimo sobrecoste de su mala previsión, de olvidarse de algo también tan sencillo o tan lógico que puede parecernos a todos como la luz. Y todo eso nos lleva a un despropósito de 4 millones de euros de sobrecostes de los que esta Diputación va a pagar 2 millones de euros. Eso es lo que usted tenía que haber explicado y no hablarnos de otras cosas que nada tienen que ver. Así que dejen de ponerse ustedes, les pediría, medallas de asumir financiación que no les corresponde, porque, insisto, la dejó pactada y firmada el Partido Popular antes de salir de la Diputación de Pontevedra, y ustedes la única medalla que se pueden poner es la medalla de los 2 millones de euros de sobrecoste de esta adenda que va a pagar esta Diputación y los pontevedreses y las pontevedresas gracias a que son ustedes incapaces de hacer una obra como Dios manda, y que a ustedes se les da, como siempre, mucho mejor hacer declaraciones rimbombantes y hacer muchos anuncios para tapar la realidad de una gestión que es sinceramente lamentable, señor Regades. Muchas gracias.
Vostede a palabra. Ah, agora, gracias, gracias. No, escoitando a señora Muñoz, un non sabe si... Non, si. No, si me vai a sobrar bastante, hombre, non pasa nada, mire. É que resulta que estaba escoitando aquí embelesado esa explicación de sobrecustes e demais, pero o valor a veces convirtese en asunta temeridade. Eu creo que podíalle preguntar a algún veterano, esta diputación xestionou, fixo obra do campo de Pasarón, que axudicou por 6,3 millóns e rematou en 19. Claro, con esos antecedentes, virnos aquí a deleitar sobre se houve un exceso ou non houve, embalaídos de verdad, eh? Se non é temerario, anda bastante cerca, eh? Señor Mosquera, que lle sobraba o tempo. Agora sí, ten a palabra o señor Regades. A verdade que eu lle dou as gracias por a intervención a señora Muñoz, non? Descoñece un pouco como funciona o proxecto, vou explicar, pero polo menos nas súas formas foi correcta, non nos botou a bronca. Eu lle agradezo, non? Porque a verdade é a forma de facer política nas institucións. Datos correspondientes ao executado. Ustede pode ver aquí, no documento que os aprobamos, obra de licitación da grada de tribuna 5.234.256,94 €. Total dos gastos executados unha vez a obra rematada da grada de tribuna 5.594.823. Bueno, me dice que preto dos 200 e pico mil € de diferencia do proxecto ao finalizar a obra. Pois a verdade que eu creo que unha obra de envergadura e de reforma, e non unha obra nova, de reforma dunha grada, como é a grada de tribuna, e só ter unha desviación do proxecto ao finalizar os gastos executados na mesma obra de tribuna, pois cando ascenden a 200 e pico mil €, eu creo que é unha desviación bastante menor, bastante menor. E a diferencia que temos nós, a que teñen vós, é que vostedes adjudicaron un campo de fútbol por un importe, triplicaron o importe e seguiron co mismo contrato. E ustedes contrataron unhas pousadas por 9 millóns e as subiron a 27 millóns co mesmo contrato. E non, sí que tuvemos, na grada de tribuna non, porque na grada de tribuna, volvo a decir, tuvemos unha desviación do proxecto a obra ejecutada de 200 e pico mil €, unha ejecución menor de medición. Pero sí que llevo a decir, na grada de Río nos adjudicamos a obra, nunha vez adjudicada a obra, díxose que a parte técnica que había estudiado a estrutura metálica, a malla metálica que tiña a grada de Río, dixo que non aguantaba a modificación e a estrutura porque o Estado, cando foron a comprobar, era peor que a parte que habían feito de cata que decía que esa estrutura aguantaba e que había que cambiar a malla espacial que vostede onte podía ver no campo de fútbol, na grada de Río, que se está elevando, que se está subindo, que se está sendo unha realidade, inda que o Partido Popular estes días tamén nos decía que non íbamos a poder xogar o fútbol onte en Balaídos, volvimos a xogalo. Pois como esa non se podía executar, rescatamos esa obra, quitámoslle a empresa concesionaria, fixemos o proxecto cas observacións e sacamos a licitación o proxecto cas actualizacións que se nos decía e ca malla espacial. E as empresas concursaron polo precio ca nova malla espacial. Non se fixo ningún modificado, ningún sobrecoste, ningún complementario da obra. Se rescatou e se volveu a sacar a licitación para que todo o mundo, por concurrencia, sí, muchas gracias, presidenta. Señor Regades,
Ustedes sacaron un nuevo proyecto no porque quisieran volver a licitarlo y abrirlo a todo el mundo, porque la modificación del proyecto que tenían que hacer era tan grande, de la metedura de pata tan grande que habían tenido, que superaba el 20% que establece la ley. Señor Regades, por el amor de Dios, no nos quiera hacer ver lo blanco en negro. Reconozcan ustedes su error, reconozcan que hicieron una mala planificación, que las fotos que se hizo usted viendo el túnel del viento, esas tan bonitas, no valieron para nada porque se hicieron mal, como lo están haciendo ustedes en el estadio de Balaídos, día sí y día también, que no dan una. Y si hace referencia al día de ayer, pues efectivamente el Partido Popular dijo que íbamos a tener un problema con la iluminación en cuanto se hiciera de noche. Y no lo dice el Partido Popular, lo dice hoy en la prensa la Liga de Fútbol Profesional, que hizo mediciones ayer y que ha dicho que la luz de Balaídos fue insuficiente en el primer partido de Liga que tenemos de noche, que por cierto, lo tenemos ahora porque ustedes tuvieron que pedir al Celta que pidiera que los primeros partidos de Liga se hicieran a primera hora de la tarde. ¿Y por qué? Porque no son ustedes capaces de cumplir ni una sola fecha. No han cumplido ni la primera fecha desde que nos vienen hablando de la reforma del estadio de Balaídos. Y cuando uno se equivoca, porque todo el mundo se puede equivocar, y nosotros podemos entender que se equivoquen, y que se equivoquen, el que toma las decisiones se equivoca, pero hay que tener humildad para rectificar. Lo que no se puede hacer es querer decirle a los demás que son los que están equivocados. Mire, no. Como ha empezado el estadio de Balaídos, ha empezado muy mal. Llevamos 4 millones de euros de sobrecostes, 400.000 casi de tribuna y el resto todo de la grada de río. ¿Cuántas adendas más van a llevar a este pleno? ¿Van a traernos aquí para firmar de sobrecostes de la mala gestión de las obras del estado de Balaídos, señor Regades? ¿Cuántas veces vamos a tener que estar aquí votando las adendas? Porque la primera medalla que se puede colgar la señora presidenta de la Diputación es hacer pagar a los pontevedreses 2 millones de euros de sobrecostes de la mala gestión del Gobierno de Vigo, de la que, por cierto, aunque ya nadie se acuerda en Vigo, es también la primera teniente de alcalde. Por tanto, vamos a ser serios, vamos a tomarnos las cosas con seriedad, vamos a intentar no cometer los mismos errores que han cometido a lo largo de todos estos años, que, por cierto, según sus fechas, que nunca cumplen, ya teníamos que estar inaugurando entero el estadio nuevo y tenemos que estar viendo cómo tenemos una grada y un poquito de otra hecha. Y el resto, nada de nada. Los aficionados del Celta se mojan, los aficionados del Celta sufren incomodidades, los aficionados del Celta están pagando que hay un gobierno municipal que hace muy bien la publicidad, pero cuando tiene que gestionar y cuando tiene que hacer lo que tiene que hacer, deja bastante de qué desear. Vamos a apoyar esta adenda por el Celta, pero desde luego no por ese gobierno provincial. Mató seu tempo, señora Muñoz. Señor Regades, ten 2 minutos para pechar o debate. E nos cometemos unha ilegalidade, porque, aparte, usted utilizou a palabra ilegalidade, cometemos unha ilegalidade en Pasarón, porque de 6,5 se pasamos a 19 e adjudicamos directamente a mesma empresa que estaba realizando as obras, eso usted está dicindo que unha ilegalidade que nos non fixemos, por suposto, en as pousadas do 9 a 27, vos, según a súa declaración, fixechedes unha ilegalidade porque lle adjudicachedes as mesmas empresas que estaban traballando nas pousadas. Nos non. Atopámonos, que os técnicos nos dixeron esta estrutura, esta malla metálica non aguanta, cambiar o proxecto, cambiamos o proxecto e o volvemos a sacar a licitación. Eu volvo a insistir, está mentindo cando di os 4 millóns de euros. Eu sei que minte por unha cousa, señora Muñoz, porque eu sei que vostede é unha persoa moi intelixente. Entón, despois que eu lle explicara cal era o orzamento inicial de tribuna, cal era o orzamento final de tribuna, e que 1 millón de euros as dica a novos proxectos, porque seguimos avanzando, como xa decía o pliego, estoulle dicindo que non hai unha desviación, senón que hai novas obras, novas formas de construir Balaídos, como lle estamos dicindo, e que xa estaban contempladas. Que decíamos, todas as obras novas que se faen Balaídos, como é o caso de gol e marcador, pois serán a maiores, estou dicindo 1 millón de euros, usted, non sei, sei que confunde 400 con 4 millóns, ou que nos quere confundir a todos, ou que nos quere tomar o pelo. Porque eu estou convencido de que usted é unha persona moi intelixente. E a verdade, a UEFA onte non dixo eso. Porque eu, se queres, enseño as medicións que temos do día anterior e o que daban as medicións por un organismo homologado, por uns aparatos de medición de medida certificados e por unha empresa recoñecida e homologada.
e decir que nos temos as medicións, que o alcalde de Vigo hoxe presentou ante os medios de comunicación, e o que lles fastidia, e o que lles fastidia, e o que lles fastidia, e que estamos facendo unha gran reforma de Balaídos, un gran campo de... Matou o seu tempo, señor Regades, rematou o seu tempo, señor Regades, rematou o seu tempo. Vamos a ter a festa en paz. Vamos a votar a adenda para adecuación financiera e o prazo do convenio de colaboración entre o excelentísimo Concello de Vigo e a excelentísima Deputación de Pontevedra para a realización das obras de remodelación do Estadio Municipal de Fútbol de Balaídos. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 26 votos a favor e unha abstención. Punto 5. Aprobación inicial do regulamento para un uso inclusivo das linguaxes na Deputación de Pontevedra. Bos días, presidenta. Bos días, deputadas e deputados. Vanme permitir que sí que presuma. Dicía o señor Moldes que presumimos, pero creo que estamos para presumir. Dous anos desde que tomamos posesión na Deputación de Pontevedra. Dous anos dun compromiso da presidenta e do equipo de goberno de facer todo o posible porque a igualdade chegara á Deputación de Pontevedra, porque a igualdade fora real. Accións que facemos en todos e cada un dos concellos con programas específicos. Pero había un compromiso, o primeiro deles, que era correxir todas aquelas accións que invisibilizaban as mulleres. E unha das máis importantes era a linguaxe. Como saben vostedes, a linguaxe é un instrumento que temos para crear pensamento, convicións e formas de entender e relacionarse no mundo. Non podemos, portanto, obviar a importancia do seu uso. Ahora que está moito de moda a programación neurolingüística, afortunadamente, sabemos que aquilo que non se nomea non existe. Por iso traemos hoxe a aprobación deste pleno, a aprobación do regulamento para o uso inclusivo das linguaxes na Deputación de Pontevedra. Todo isto é froito dun traballo exhaustivo, dun traballo feito coa colaboración de todas as xefaturas de servicio, das funcionarias e dos funcionarios da Deputación de Pontevedra, que formaron parte dun traballo que se fixo nun primeiro fase de diagnóstico, estudiando a documentación interna, externa, todas aquelas fluxos de comunicación, documentos escritos, iconografías, etcétera, etcétera, ao cual desde aquí, desde o equipo de goberno, lle damos as gracias. Durante o segundo semestre do ano 2016, realizaronse enquisas, entrevistas, detectando as posibilidades de intervención para mellorar a implantación da linguaxe. Unha vez rematada a fase de diagnóstico, puxéronse en marcha 7 obradoiros, 4 deles orientados ao persoal da administración, 2 ao persoal educativo e 1 ao persoal da prensa e comunicación. Con toda esta información, traemos o regulamento que é de obligado cumprimento para todos e cada unha dos servicios da Diputación e en todas e cada unha das súas comunicacións, xa sexan orais como escritos. O que estamos a facer é cumplir coa legalidade e co decreto legislativo 2/2015 do 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galicia en materia de igualdade, e que no capítulo 2 especifica a erradicación dun uso sexista da linguaxe. E o artigo 12, a erradicación do sexismo na linguaxe institucional e social. Este regulamento, que estou segura que todos van a votar por unanimidade, é o recoñecemento ao traballo feito por todas e cada unha das persoas que formaron parte deste proxecto, tanto funcionarias, funcionarios e facturas de servicio, coordinadas do Servicio de Igualdade, e o cumplir o objetivo que a Presidenta da Diputación no seu programa de goberno anunciou. Por iso, para min, é especialmente importante facer esta presentación. Teñen vostedes aí unha guía que lles dará moitísima información para que podan cambiar eses usos que temos na linguaxe. E a Presidenta me vai a permitir que lea algo que chegou hoxe ao correo da área de igualdade e que demostra que estamos polo bo camiño. Buenos días.
Hoy he leído en la prensa que han creado una guía de comunicación inclusiva con el objetivo de lenguaje sexista y discriminatorio de comunicación. Quisiera felicitarles por esta iniciativa tan positiva como necesaria. El lenguaje, de manera subliminal, también transmite un mensaje y siempre debería fomentar la igualdad, aunque lamentablemente no sea el caso. Me gustaría solicitarles un ejemplar de esta guía para poder conocer su contenido y aplicar aquello que sea factible dentro de mis competencias. Somos una empresa compuesta en su mayoría por mujeres y cuya directora es una mujer. Creemos en la igualdad de hecho y de derecho. De nuevo, mi más sincera enhorabuena por esta iniciativa y ojalá sirva de ejemplo. Estuve presidenta dun hotel de Celanova, co cual creo que solamente con esto razón suficiente para que todos apoyemos esta iniciativa. Gracias, señora Abelaira. Señor Jácome, ten vostede a palabra. Bo día a todas e a todos. Certamente, este pequeno gran paso que imos a dar na Deputación con este regulamento debería servir de referente non só nesta institución, senón tamén noutras. Un documento que amosa respecto, equidade e igualdade. Sen dúbida, dende a coalición SON, animamos a todas e todos os deputados a facer o máximo esforzo en aplicálo. Todas as persoas que ostentamos unha representación pública temos o deber de dar exemplo na medida das nosas posibilidades e, sobre todo, nos campos que consideramos máis importantes e que van moito máis aló do simbólico. Usando a linguaxe de maneira correcta, sen deixar que as mulleres non se sintan representadas nas nosas verbas. Elas son máis do 50% da poboación e, efectivamente, o que non se nomea non existe. As palabras non son nunca un campo obxectivo, senón que son un auténtico campo de batalla ideolóxico e son, efectivamente, capaces de mudar a realidade. Parabéns a todas as persoas que contribuíron a esta guía. Estamos, efectivamente, dando un paso importante nun bo camiño. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Jácome. Sometemos a votación a aprobación inicial do regulamento para un uso inclusivo das linguaxes na Deputación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 6 da orden do día, moción do Grupo Provincial Mixto, Coalición Electoral SON, para a incorporación do Pazo de Meirás ao Patrimonio Público e a salvagarda da memoria histórica. Bo día outra vez. Don Melchora Ferro Brea ha entregado como aportación voluntaria para la adquisición y reconstrucción de la finca Torres de Meirás, dedicada al caudillo, la cantidad de una peseta y 60 céntimos. Don Melchora. Isto é o recibo que lle pasaban a veciñanza galega no ano 38. Esa aportazón, supostamente voluntaria, que fixo que o Pazo de Meirás se xa hoxendía dos Franco, un espolio en toda regra. A filla de Melchora amosaba este recibo aos medios, un recibo que a nai gardou durante anos. E foron así, fogar por fogar, entregando unha misiva na que se lles instaba a entregar cartos para financiar o gasallo dos Pazos Franco. Non tiveron ningún reparo en sacarlle a comida da boca a veciñanza para dedicala ao fascismo. E así foi como o dictador Francisco Franco recibiu persoalmente no ano 38, mentras continuaba a Guerra Civil, o edificio que agora, nesta democracia, xestiona unha fundación franquista. Ninguén pode imaginar a xestión dun campo de concentración por parte dunha fundación Hitler. Esta situación esperpéntica é digna dun país que non é quen de rematar a transición. Hai razón máis que sólida para falar a día de hoxe da ditadura nas institucións. E o motivo é que falouse moi pouco durante estes anos de democracia representativa. A mesma democracia, a mesma lei de convivencia, na que se lle dou carta branca aos fascistas para vestirse de demócratas, con ministros e cargos da dictadura, pasando a ser pais da Constitución. Estas doazóns, que non foron outra cousa que roubos, fixéronse así pobo a pobo, parroquia por parroquia. En Carral fixéronse ata 8 comisións, compostas por 3 membros. Fundamentalmente, cregos, concelleiros e falanxistas. Estas comisións elaboraron listados con nomes, apelidos e aportacións económicas de cada veciña e veciño, como na caso de Melchora, chegando a reunir, en algúns casos, ata 4.400 pesetas daquel entón.
Misteriosamente, na parroquia onde máis doazóns se recolleron, foi aquela na que a comisión estivo encabezada polo xefe da falange. Os fascistas non só foron casa por casa, senón que tamén recadaron cartos a través de intervir as nóminas de persoal público. E non só o Pazo, senón que tamén expropiaron terras dos arredores da propiedade da veciñanza para ampliar o terreno de Meirás. E ata hoxe en día, onde a familia Franco continuou usando o Pazo ás súas anchas, xestionado por unha fundación que enalteza a ditadura, e a pesar de que Meirás foi declarado como ben de interese cultural no ano 2007. Os Franco continúan usando o dito imoble para veranear nunha propiedade usurpada ao pobo polos secuaces do dictador. Unha vergonza que no ano 17 o Pazo continúe nas mans dos Franco. O Pazo debeu pasar a ser de titularidade pública cando o dictador deixou de ser xefe de Estado, pero quedou todo atado e ben atado. Xa percorremos camiño nesta institución para que as víctimas do terrorismo franquista obteñan xustiza, verdade e reparación. Hoxe debemos dar un pasiño máis. Estamos moi satisfeitas dende a coalición Son das conversas bastante fluidas co resto dos grupos respecto a esta moción. Falando cos grupos do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, hai unha serie de acordos que xa ten o Partido Popular nas súas mans que van dirixidos, en todo caso, a conseguir o máximo consenso nesta moción e, polo tanto, que sexa a ser posible conxunta. Se pode ser de todos os grupos, eso xa sería estupendo. De momento, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bueno, como estamos en Pontevedra, outro día no concello hubo este debate, vou aforrar cantidad de argumentación, non? Como acaba de decir o portavoz de Marea, pois hai un acordo dos tres grupos para a parte dispositiva e hai, co cual entendemos que a moción é conxunta dos tres grupos e hai, digamos, unha alternativa presentada polo Partido Popular que, vamos, non a entendemos moi ben ou si a entendemos, non? O sea, di exactamente instar a Xunta de Galicia que realice un estudo xurídico en colaboración cos universidades galegas. Bueno, cando non se ten gana de facer nada, fais unha comisión e búscanse asesores, recontrasesores e demais, a ver se dentro de 20 anos nos dan uns ditámenes extraordinarios que pasa o asunto da actualidade. Non? Bueno, non é aceptable, si, digamos, a moción é conxunta dos tres grupos, polo tanto, temos que decidir se acepta ou non, creo que claramente non é aceptable, como xa pasou outro día no Concello de Pontevedra, que non creemos que non ten ninguna agresividade nin nada que un partido democrático non poida votar, non? Tal como quedou redactada polos tres grupos. A original, sí, tiña unha serie de erros de redacción e demais, pero tal como quedou redactada polos tres grupos, e, polo tanto, nos pedimos ao Partido Popular que se sume a redacción e, obviamente, non vamos a aceptar a enmenda totalidade do PP, que, ao final, o que significa é darlle voltas e non ter que actuar, non? Da maneira máis breve posible. Gracias, señor Mosquera. ¿Hay alguna intervención máis? Señor Moles. Sí, nos desde este grupo presentamos a nosa propia moción. Eu creo que este grupo é nada sospeitoso de condenar ningún tipo de ditadura e demais, porque así se fixemos aquí con outros puntos que se aprobaron de forma unánime para establecer memorias e demais, pero que sí que entendemos que o que non parece que non hai intención, pois eso, de chegar a un consenso. Logo nos, en este caso, propoñemos, pedimos que se acepte a nosa moción e de non ser así, pois nos vamos a abster, porque entendemos que non hai ese interés por que sea esa consensuada nin que chegue a bo porto. De
Disculpa, presidenta, gracias. Nada, muy breve decir de que tanto son como BNG como o Grupo Provincial Socialista, pues que llegamos a acuerdo cos puntos que aquí se manifestan e ratificar ese acordo e pedir ao Partido Popular, pois eu creo que no tono que vai que se sume a esta moción. Gracias, señor Santos. Señor Jaco, meten vostede a palabra. Sí, moi brevemente. Non fixen na miña primeira intervención ninguna mención o que é a emenda do Partido Popular, porque houve unha breve conversación co voceiro do Partido Popular onde, bueno, eu instelle a que se aderise a moción xa realizada. Por qué? Bueno, porque o punto 2 da emenda presentada polo Partido Popular entendemos que xa está na moción acordada polos outros tres grupos, a condena pública á Fundación Francisco Franco. Entendemos que o primeiro punto, instar a Xunta de Galiza que realice un estudo xurídico para a devolución do Pazo de Meirás, tamén estaba incluído no que é adherirse á Xunta polo devolución do Pazo de Meirás. De todas maneiras, bueno, pois lamentamos que o Partido Popular non queira adherirse a esta moción. Sí que é verdade que, por exemplo, no punto 1 da súa emenda, que nos tamén nos vemos na obriga de rexeitar, hai unha frase un tanto desafortunada que pon textualmente: sen que a dita incorporación o patrimonio público implique un novo custo para o povo de Galicia que xa asumiu no ano 38. Bueno, o povo galego non asumiu o custo do Pazo de Meirás, senón que se viu obrigado a dar cartos aos secuaces do dictador. Lamentamos moito que o grupo do Partido Popular non se adira a esta moción. Rematado o debate, unha vez que o grupo propoñente, coalición electoral Son, ten chegado a un acordo co grupo do Bloque Nacionalista Galego de Partido Socialista de Galicia para unha nova redacción, entendo que sometemos a votación ese acordo alcanzado polos tres grupos. ¿Votos a favor de este acordo? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 12 abstencións. Pasamos ao punto 7 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para aumentar a partida do novo plan para os concellos de menos de 20.000 habitantes. Tenga a palabra, señor. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Bueno, eu creo que despois xa do que falamos con anterioridade a este punto, primeiro agradecerlle que nos veñan dando a razón ao retirar esas modificacións, que nos veñan a dar a razón de que o que se estaba presentando pois non era, vamos a decilo claramente, non era nin tan siquiera legal. Logo, desde o Partido Popular, eu creo que con este mini plan que traen vostedes nos veñen a dar a razón en moitas cousas. Primeiro nos veñen a dar a razón que o plan concellos realmente pois non daba resposta a todas as demandas de todos os alcaldes con indiferencia da súa cor política. Nos veñen a dar a razón que cando facíamos actuacións e as obras que nos se decía e que anteriormente facía o equipo de goberno que estaba nesta diputación eran obras importantes. E, sobre todo, eu creo que deben de reflexionar porque, como vostedes ben saben, e con 52 concellos que poden ser posibles beneficiarios destas axudas, realmente 6 millóns cada ano, pois, a pouco vai a chegar. Logo, nós, o que xa lle viñamos dicindo, en este caso, cada vez que aprobamos os presupostos, lle decíamos que a dotación que vostedes facían para estes concellos era insuficiente. Era insuficiente porque realmente os alcaldes piden máis. Logo, nós, realmente, o que lle pedimos é que incrementen o que a partida deste novo plan e que realmente doten dunha capacidade realmente importante para dar resposta a todos os aqueles obras que presentan todos os alcaldes. Por moitas voltas que dean, como decían anteriormente, pois é a primeira vez que nos veñen a dar a razón. Cando vostedes nos dan a razón a nós retirando esas modificacións, non fan para un acto de consenso ni nada. O fan porque realmente vostedes, unha vez que nos
anunciamos que íbamos a presentar un recurso, vostedes realmente é cando se dan conta de que están cometendo unha ilegalidade. Logo, o feito de retirar esas modificacións lle ven a dar a razón ao Grupo Popular que vostedes non actuaron ben. Non sabemos se non actuaron ben de forma consciente, non sabemos se actuaron ben por non ter ben estudiado este tema, ou non sabemos se realmente o fixeron, pois de alguna maneira, pois porque os seus alcaldes lle están recriminando que necesitan máis fondos por parte da Deputación. Por moito que digan vostedes, non é normal que dous días despois presenten nun boletín, cando xa había concellos que habían presentado todo isto, non é normal que dous días despois veñan a presentar nun boletín cales son esas modificacións. E por moito que queren decir, nesas modificacións ven e realmente está claro e non fala de cantidades, fala de outras moitas cousas distintas. Logo, desde o Grupo Popular, lle agradecemos que nos deran a razón no primeiro punto, e non nos dan a razón porque vostedes, en este caso, sepan que a teñamos, nos dan a razón polo medo que teñen a que realmente están cometendo unha ilegalidade, e que ese recurso nos veña a dar a razón. Logo, vostedes, hoxe, en este caso, agradecémoslle que retiraran esas modificacións, agradecémoslle que lle veñan a dar a razón ao Partido Popular cando nos denunciábamos que vostedes estaban improvisando. E o feito de que vostedes estaban improvisando é cando hoxe aquí, no propio pleno, teñen que retirar esas modificacións. Logo, feito a primeira parte de retirar esas modificacións, feito esa primeira parte que nos veñen a dar a razón a nós, lle pedimos que amplíen este plan, porque realmente ese 6 millóns de euros non vai a chegar para dar resposta a todos os proxectos que presenten estes concellos. E ao final, despois de estar cunhas bases que eran confusas, cunhas bases que se presentaron despois de finalizar o plazo, pois moitos alcaldes, moitas corporacións, moitos técnicos fixeron un esforzo moi grande para poder presentar eses proxectos e resulta que en moitos casos van a quedar fora. Logo, nós, como vostedes ainda están a tempo de retirar todo isto, lle pedimos que incrementen esa dotación presupuestaria, porque ao final vai a quedar demostrado e vostedes mesmos, cos seus feitos, vai, en este caso, a quedar demostrado que isto non estaba pensado para favorecer a todos os concellos de menos de 20.000 habitantes, sino que está pensado para favorecer aqueles pouquiños concellos, aqueles concellos amigos que vostedes queren favorecer con este mini plan que vostedes pretendían aprobar dous días despois de finalizar o plazo. Pero, repetimos, damoslle as gracias por retirar esas modificacións e por darlle a razón ao Partido Popular cando denunciábamos que o que estaban facendo non era algo que fose legal nin tan siquera ético. Gracias, señora presidenta. Estamos ante unha situación moi particular, non? Porque resulta que o PP votou hai un pouquiño a favor de que o plan levara 18 millóns de euros e agora nos pide unha moción que tal. Bueno, francamente, é curioso, non? Aparte, é raro, porque as dúas primeiras mocións que o PP votou a favor, ademais, montou un lío, en outras que non vota a favor non monta, é así moi raro, non? É unha cousa moi rara. Estamos no de sempre. Díganos, podemos facer unha maquiniña para facer os cartos. Díganos o que onde está esa maquiniña, e facemos os cartos e ya dedicamos máis cartos ao demais. A moción é matáronse a traballar, porque di que suba, mire, comentábamos antes, podíamos poñer os paveros. É dicir, dámoslle a razón. En vez de 18 millóns, 18 millóns, un euro. Subimos un euro, porque di que suba a partida. ¡Hala! Vale, moi ben. Eso é seriedade, unha forza que estuvo gobernando aquí esta idade, que suba a partida. Non se sabe canto, nin donde, nin pa qué. Que suba. Bueno, pois nada, se os poñemos cachondos, non como fan ustedes, votan a favor de 18 millóns, ahora piden que tal, decimos, dámoslle a razón, home, non se preocupen, subimos un euro. Ou 5.000, home, para non ser tanta cañas. Hai que ser un pouquinho máis riguroso. Esta Diputación está facendo os esforzos, todos os esforzos posibles, e, polo tanto, comprenderá que se votáramos a favor disto, estaríamos desfacendo o acordo que acabamos de tomar co seu voto a favor. Non podemos, seamos serios. E non lle demos a razón,
non lle demos a razón. O único que intentamos facer é que a súa actitude, ademais, pudera perxudicar aos concellos meténdose nunha liada de que se presenta un recurso, non presenta, non sei que, e a saber que podía pasar. Seguro que se iba a ganar, pero pa que arriscarse cando era unha simple aclaración? Home, de verdad. Pero, de verdad, bueno... Perdón un momento, señor Mosquera, no, de verdad, en serio, señor Moldes, usted non está de acordo en que non é actitude, escoite, a usted os coitaron, tranquilícese, vamos a ser tranquilos, vamos a ser, que a xente nos mire como xente seria que o representamos, home, de verdad, continúese. É que usted non vai ás comisións, claro, se for a comisión sabe que o luns este portavoz, este vicepresidente, propuxo, dicir, se vos poñedes e retirámolas. O luns xa, vale? O sea que non lle comunicaron, evidentemente. Entón, claro, non vai as comisións, home. Podía ir, ese cadra, pois enteras. Non podemos votar a favor. E xa nos gustaría, porque eso de poñer, dicir, dámolle razón, poñemos 5 euros máis. Claro que non pide máis que non é serio. Pero romperíamos o acordo que ustedes votaron antes, no cual non podemos. Moitas gracias. Que era, señor Regades, ten vostede a palabra. Moitas gracias novamente, señora presidenta. A verdade que podemos coincidir ca filosofía desta moción. O que pasa que a min xa me dá medo, porque antes lles dixemos que lles íbamos a facer caso e que retirábamos as modificacións que habíamos feito das bases deste plan e que lío nos montaron. E que darvos a razón é costoso, porque se non lle damos a razón montan lío, se lle damos a razón montan lío. Pero bueno, usted decía unha cousa que sí que merece a pena contestar, non? Decían, esa modificación non era legal. Seguramente, como decía o señor Mosquera, pola súa falta de participación nas comisións informativas, non lle transmitiron que o señor interventor, habilitado nacional, membro do Corpo de Funcionarios do Estado Español, lle preguntamos aos señores diputados do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, lle preguntamos nas comisións, estas modificacións que se fan son sustanciales ou non son sustanciales? E nos dixo, non son sustanciales, co cual non teñen que ir á exposición e non se ten que ampliar o plazo. Xa lle dixo el, xa lle dixo un habilitado nacional, pero bueno, sabemos que non lle é suficiente e que sigue camatraca. E como esa modificación que se facía era unha modificación interpretativa, a parte de interpretar o convenio, a competencia de interpretar o convenio, a ten a Xunta de Goberno e a Comisión de Seguimiento, pois por eso a retiramos. Pero volvo a decirlle, non eran ilegales, sino en todo o contrario, e non o dice este humilde diputado, o decía un habilitado nacional, un membro dos funcionarios do Estado. Señor Moldes, eu lle escuito con moitísima atención. Ás veces me gusta o que di, e a maioría das veces non me gusta, me parece que non ten rigor. Pero non lle digo, eu escoito, e lle pido o mesmo respeto para min, para este humilde diputado do Partido Socialista de Galicia. 39 proxectos presentados e 39 proxectos con alcaldes e con concellos de distintos cores políticos. Vostede dice que non eran unhas bases claras e 39 concellos, a maioría do Partido Popular, presentaron esas bases. Vostede vai por libre, os seus alcaldes vai por un lado e vostede vai por outro, porque eu estou convencido de que moitos desos proxectos, porque eu sei que os alcaldes son rigurosos, pois moitos desos proxectos estarán ben. E cando decía vostede que si eran concellos amigos ou concellos enemigos, para este humilde diputado, todos os concellos son amigos, todos. Onte, chamábame o alcalde de Pazos, Andrés, chamábame o meu móvil, porque a maioría dos alcaldes teñen o meu móvil, facéndome unha solicitud de interpretación dunha cuestión que tiña na área de cooperación, eu lle collei o teléfono, lle fixen as gestións co interventor e o chamei de volta para darlle o resultado da gestión. Como fago con todos os alcaldes da provincia de Pontevedra, con todos. E se ten algún exemplo, dígamo, se ten algún exemplo, dígame, con todos e con todas.
con todos e con todas, sin importarme o súa cor político e sin importarme a súa ideoloxía. Porque para min todos son amigos, xa miro que para vostede non. Para vostede non porque só facían así na historia desta diputación cando a gobernaban. Porque lle volvo a decir, voulle facer un cálculo. Seguramente, se o fixeran os asesores que teñen esta diputación, non teria que facelo eu. Sabe cantos cartos asinou o Partido Popular cando gobernaba para repartir entre os concellos do PP por libre disposición en obras no ano 2016? Sin contar con nada, con ninguna base, con ninguna objetividade, simplemente co dedo decisorio de órgano de goberno do Partido Popular. No ano 2016, señor diputado, 6 millóns de euros. Son vostedes capaces de recoñecer cal é a diferencia entre o noso plan e a súa adxudicación directa? Saben cal é a diferencia que vostedes repartían os fondos gracias ao dedo decisorio do presidente do Partido Popular e nos usamos un procedimiento claro, por eso se presentaron 39 concellos, moitos deles do Partido Popular, claro e equitativo, con bases onde todo o mundo sabe a que se atén, non a gracia do presidente ou da presidenta do Partido Popular de turno. Un procedimento que todos os concellos poden participar, sexa a cor política que sexa. E, a pesar delo, o PP provincial anuncia que lles parece pouco. A verdade, eu aí sí que lle vou a dar a razón. Sempre os cartos son poucos. Nos estaríamos encantados que o señor Montoro mañán nos mandara unha carta e nos dicera que se ampliaba o proxecto da Diputación nun 10% por incremento de ingresos do Estado. Estaríamos encantados. Entonces, xa lle digo, que esta diputación, esta presidenta cabeza, como xa manifestou en máis dunha ocasión, eses cartos, ese 10% que nos incrementara o señor Montoro, o adicaría aos concellos da provincia de Pontevedra. Eso sí, non a dedo, O seu tempo, señor Gades, logo. Rematou o seu tempo. Señor Moldes, agora sí pode vostede usar. Vale, gracias, señora presidenta. Vamos a ver, o que non vai a facer o Grupo Popular é escudarse nin utilizar a funcionarios. Non nos parece nin tan siquera elegante. Lle podía tamén decir o que dixo, o en este caso, o funcionario respecto aos tempos e aos plazos, porque ao mellor incluso se sorprendeu que remataran os plazos. Señor Mosquera, vou utilizar palabras que lle escoitei e leín a vostede nunha entrevista. Nos parvos non somos. O mesmo que dixo vostede. Vostede quere que cerren as diputacións, pero resulta que vostede é o que máis tempo leva aquí dentro. Logo, nos pasa o mesmo. Nos estamos en contra dese plan que presentan, pero parvos nos, ni os nosos alcaldes non son. Do pouco que dan, van a pedir, eso teño claro. O mesmo que fai vostede. Vostede manda pechar as diputacións, pero vostede é o que máis tempo leva aquí dentro. Logo, eso lle vale tamén para o señor Regades. No, que o PP se contradice. No. Nos claro que nosos alcaldes van a presentar, pero nos queremos máis para que os nosos alcaldes e todos os alcaldes da provincia poidan levar máis. Di vostede que reciben a todos os alcaldes. Se contradice coa presidenta da Diputación. Esta semana decía que ela non vai a recibir o alcalde de Sanxenxo. E vostede nos quere vir aquí cunha cara amable. Logo, non entendemos. Logo, eso non o entendemos. Volvemos a decir, se vostedes presentan un plan de 50.000 euros, os alcaldes do Partido Popular se van a presentar. Pero que o Grupo Popular na Diputación vai a loitar para que en vez de ser 50.000, 60.000, 200.000, 1 millón, 3 millóns, porque ese é a nosa labor. Pelexar para que cada vez haxa máis. Di vostede de onde van a sacar os cartos. Mire o que levan executado de presuposto e seguramente vai ter unha axuda. Porque realmente este plan non ten dotación presupuestaria, que eso sería outro debate, en este caso, a añadir. Logo, saben vostedes de onde teñen que quitar os cartos. E saben vostedes que cando cambian isto e cando retiran as modificacións, non é para darlle a razón ao Partido Popular. Se non, lle faría unha pregunta. Se esas modificacións eran tan boas, por que as retiran? As retiran porque saben que eran ilegales. Vostedes saben que fixeron todo isto fora de plazo. Vostedes saben que unha vez rematado o plazo, presentaron isto. Logo, vostedes non lle dan a razón ao Partido Popular porque sí. Vostedes lle dan a razón ao Partido Popular porque a ten e por medo o recurso. Logo, repetimos, recorden para que son as deputacións. As deputacións son para os concellos de menos de 20.000 habitantes e son os que menos reciben. Vostedes están facendo un mini plan. Pedímoslle, por favor, que doten de maior capacidade
a estes concellos de menos de 20.000 habitantes que realmente son para quen están pensadas as diputacións. E despois son os que menos reciben. Logo, fagan vostedes un esforzo, sigan dándonos a razón e incrementen esa dotación para que todos os concellos poidan ter oportunidade de seguir estes proxectos, porque xa miraremos cantos quedan fora. Xa miraremos cantos quedan fora. Rematado o debate, non haber máis intervención, someto a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular para aumentar a partida do novo plan para os concellos de menos de 20.000 habitantes. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 13 votos a favor, 12 en contra e unha abstención. Pasamos ao punto 8 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando un plan de desestacionalización do sector turístico na provincia. ¿A vai a defender alguén? Pídeme a palabra, señor Molde, se non... Creo que non vai a vostede intervir. Non a pago, porque ten vostede dereito que lle dé. Vale. Moitas gracias, señora presidenta. Bueno, eu quería, se vostedes me permitan, quería empezar a miña intervención dándolle as gracias ao compañeiro de bancada, o señor Chema Figueroa, por todo o traballo que se veu facendo nesta casa respecto ao turismo. Seguramente, cando falamos de turismo, ahora, pois a todos nós se nos enche a boca e podemos presumir de ser unha das provincias, en este caso, e de ter unha marca, como é a marca Turismo Rías Baixas, e detrás dese traballo, se hai unha persoa que liderou este traballo, é o señor Chema Figueroa, e eu, antes de empezar esta intervención, lle quería agradecer todo o seu traballo, porque realmente, detrás desa marca, hai un esforzo, hubo un traballo por parte dunha corporación, e, sobre todo, hubo un traballo que veu reflexado pois, no señor Chema Figueroa. Logo, desde o grupo, en este caso, provincial do Partido Popular, lle queren agradecer na súa persoa todo ese traballo que fixo a prol do turismo na nosa provincia. Dito isto, nós teremos aquí unha moción que entendemos que é aberta, que é aberta ao diálogo. É unha moción que a veces é onde todos os políticos, e aí temos que facer autocrítica, nos falla o sentido común. É unha moción que nos, o que entendemos que é moi básica. Nos o único que pedimos é que se cree unha mesa provincial de turismo donde lle demos voz a todos, ao sector privado, a todos os grupos da corporación, a todos os alcaldes, porque todos van a facer aportacións. Leíamos fai uns meses o alcalde do Grove, nada sospeitoso de ser do Partido Popular, cando decía que o Plan Concellos, por exemplo, non tiña en conta o feito de que moitos concellos turísticos, en épocas estivais, no Brán, sobre todo, incrementaban a súa poboación e que querían un pouco máis de capacidade presupuestaria para poder dotar de servicios a todos esa xente que nos visita, turistas e demais, e poder beneficiar, en este caso, aos propios empresarios da súa localidade. Logo, desde aquí, nos traemos unha moción que entendemos que é unha moción que todos os grupos podemos aprobar perfectamente, unha moción que non busca ningún tipo de interés político, non o único que decimos é, señores, creen unha mesa provincial do turismo donde este todo o mundo, donde se poida escoitar a todo o mundo, e a partir de aí poder determinar en todos os ámbitos, todo aquilo que é interesante para respetar e para axudar a un maior desarrollo socioeconómico da nosa provincia. Desde o Partido Popular entendemos que o turismo é fundamental na nosa provincia. Entendemos que fixemos un bo traballo mentre estuemos na nosa casa, nesta casa. E entendemos tamén que por parte da nova diputación, desta nova corporación, entendemos que se pode facer un pouco máis para escoitar a todos os alcaldes. Non nos parece normal que, por exemplo, alcaldes, como pode ser o alcalde de Sanxenxo, un dos concellos por excelencia turística, un dos concellos con maior capacidade, en este caso, que recibe unha maior parte de visitantes de toda a provincia e que sirve para dinamizar toda a comarca e toda a provincia, pois, en este caso, que non queiran que sexa recibido nesta casa. Eu creo que cando se goberna unha institución non se pode actuar de forma partidista. E se temos un alcalde que está elexido por todos aqueles órganos democráticos, debe de ser respetado. Porque, sobre todo, ao final non se está faltando respeto a ese alcalde, senón a todos os veciños que ele representa. Logo, nos desde aquí, o que lle pedimos é que vostedes entendan
e creen esa mesa do turismo donde esté todo o mundo representado, donde podemos escoitar incluso aqueles aplausos que nos feliciten polo bo traballo, pero tamén que poidamos escoitar aquelas persoas que nos digan que hai cousas que non estamos facendo tan ben. Logo, desde o Partido Popular, eu creo que presentamos unha moción que se pode aprobar perfectamente. Entendemos que o que propoñemos é moi necesario, porque para poder desestacionalizar o turismo, o contacto, o diálogo con alcaldes, co sector, ten que ser permanente. Entendemos que esa mesa de turismo provincial sería un instrumento fundamental para aportar moitas, en este caso, moitas das peticións de veciños, de empresarios, de grupos políticos, para mellorar un sector fundamental como é o turismo na economía da nosa provincia. Moitas gracias. Gracias, señor Moldes. ¿Vas a intervir? No. Bueno, mira, pero polo BNG que tiño que facer a doble función. Ben, moi brevemente, mire, eu estuve no Patronato do Turismo Rías Baixas bastantes anos. Estuve en, vamos, un sector que seguimos con calma, con tempo e con cariño. Se algo aprendí de todo aquilo é que hai que deixar traballar. E, de feito, nunca nos metemos, digo, como grupo político, en ese traballo, porque hai que deixar traballar. Foi algo que aprendí, porque todo o que sea grandes declaracións, o que sexe facer tal, normalmente dá un resultado contraproducente e lle crea problemas. Está aquí, citou o señor Figueroa, está aquí, que lle pregunte que o tempo que estuvo, como antes estuvo era María Dolores, non? Que era de Vigo, antes estuvo era tal, que lle pregunte si podemos aportar, decir, ou que sea, pero non montar lío. Porque o turismo é un campo extremamente técnico, ainda que parece moi tal, é moi técnico. É o traballo que sea de perspectiva de futuro, non é para o día a día, non de cada... De cada ocasión. E que quero dicir con isto? Usted sabe que se está traballando, que se está facendo, e, polo tanto, entendemos que é inoportuna a moción polo fondo e pola forma. Deixen traballar, fagan aportacións, fagan na comisión, polo menos creo que é o deber que debemos ter todos. O outro me parece que é inoportuno é montar algo que non funciona, non sería máis de debate en petit comité, pero as cousas entendino sempre, por lo tanto non é unha cuestión agora de oportunidade e que non se deben facer así. Señor Santos, borrete, bueno, dai outra vez. Agora damoslle aquí, aquí xa hai que presidente. Claro, que me deixa moi de cando en cando, entón, cando vou aprendendo, tres, xa que de son. Cinco, ala, pois cinco. Claro, teño que deixar máis. Gracias, presidente. Bos días a todas e a todos. Eu, dende logo, refrescar un pouco o que se está a facer en turismo, pero é que recentemente fixemos a presentación das conclusións do plan de concertación do plan estratégico de turismo e había algún compañero seu nesa presentación, señor Moldes. E, dende logo, eu quero destacar algunhas cuestións destas conclusións. E a primeira é de que nesa propia presentación estaban representantes de todos os concellos e de todos os sectores. É dicir, de hosteleiros, axencias, clúster, é dicir, todos, porque nós, para facer este plan estratégico, contamos absolutamente con todos, pero non só para o plan estratégico. Eu quero recordarlle donde unha das primeiras actuacións que fixemos en turismo, que foi aquelas 61 razóns para vir á provincia de Pontevedra, cada concello, cada un dos 61 concellos desta provincia, fixo a súa aportación. Dixo que é o que quería destacar da súa localidade,
para poñelo no conxunto. Fíxese se contamos con todos os alcaldes. E non sei se con isto da participación dos alcaldes, ustede o que quería era con isto justificar para falar da alcaldía de Sanxenxo, porque entendo que non vai diso. Pois, porque, dende logo, nós estamos a traballar de arreo. E tamén a propia presidenta, en declaracións, nesas propias xornadas de presentación, recoñeceu o traballo tamén que se había feito anteriormente, sobre todo na marca Rías Baixas, unha marca reconocida. Eu dixo públicamente, eu aquí tamén me sumo ao traballo feito por o diputado Chema Figueroa, pero reconoceu o dixo a presidenta. E eu creo que, por o mesmo, vostede, hoxe, o que tiña que facer era felicitar a presidenta por o extraordinario traballo que se está a facer en turismo, donde ela é das primeiras implicadas. Tiña que felicitala e poñese a disposición para que, con impulso de todos, seguir mellorando a nosa posición. Dende logo, neste breve espacio de tempo, fixemos alguna cuestión creo que moi importante. A primeira, a páxina web. ¿Saben como estaba? Oxe, neste plan estratégico sale de que a primeira achegada aos lugares é a través das redes. Bueno, páxina web, os camiños, ¿verdad? Vemos que veñen máis visitantes por os camiños, o camiño pola costa. Fixemos dúas presentacións para desestacionalizar, como é a de arquitectura dos camiños, pero tamén eu estou facendo un pequeno resumen, pero tamén en Lisboa, en Oporto, en Madrid, donde lle pedimos a todos os alcaldes e a todos os implicados no sector que viñeran. E moitos deles estiveron participando. Polo tanto, xunto cos castros, co turismo de cultura, co enoturismo, co senderismo, son actuacións para que os nosos visitantes veñan fora deses meses pois de verán, non? Pois, non só con isto que buscamos é diversificar a oferta, acoller a todos e moi variados distintos públicos, non? Pois que miren que poden vir na nosa terra. Os castelos, Souto Maior, dábamos datos do incremento de visitantes comparado con o período anterior. Polo tanto, poñer en valor todas as nosas potencialidades. Porque é certo que o turismo xera moita economía na nosa provincia e moito emprego, e debemos cuidalo. E non me vou a referir a ningún episodio que sucedeu recentemente que dimos a volta ao mundo en plan negativo, porque hoxe hai unha marca de calidade, señor Moldes, eu coincido, sí, pero que non veña algún ou alguna a axudarnos, desa maneira que non nos axuden. Non vou a, creo que me entenden perfectamente, e nós con este plan o que pretendemos é seguir traballando, contando con todos, que na nosa provincia poida haber ese turismo de calidade, un turismo sostible, un turismo onde quede desestacionalizado, e para iso le vamos traballando seguido. Fixe, lle vou poñer outro elemento tamén, o CIPTED, o compromiso de calidade dos nosos establecementos, donde o goberno se implica, vai ás xuntanzas cos empresarios e co equipo técnico para que se impliquen en elo. E, por certo, superamos os 100 este ano. Tiñamos de objetivo 50 e 100. E iso tamén é millorar para a economía e para o turismo da nosa provincia. Señor Moldes, 3, non? Sí, moitas gracias, señor Mosquera. Tanto as palabras que dicía o señor Mosquera como o señor Santos Héctor nos parece moi ben, nos parece que nos inviten a participar e tamén cando nos di que deberíamos de aplaudir. Lle decimos ao señor Santos Héctor que este grupo non tendría ningún tipo de inconvinte en aplaudirlle se entendéramos que está ben. Pero que temos un problema, mire, señor Santos Héctor, que igual vostede o descoñece ou non lle pasaron. Este grupo, o 23 de xaneiro de 2017, presentou unha solicitud para que nos deran información en que consistía ese plan estratégico e demais. Eu creo que demos un tempo bastante prudente, e o 14 de outubro tamén fixemos outra solicitude anterior a esta, que era do 2016, e seguimos sin ter esa copia. Desde o grupo provincial non vamos a ter ningún tipo de problema
en aplaudirle si entendemos que algo está ben. Non vamos a ter ningún... Pero é que se non nos facilitan os datos ni a documentación, a que lle aplaudimos? Claro que viñemos outro día aquí, e o pouco que nos podemos enterar, viñemos aquí, pero que nos temos aquí dous escritos que ainda a día de hoxe están sin contestar. En o 23 de xaneiro de 2017 e o 14 de outubro de 2016. Logo, o Grupo Popular Provincial non ten ningún problema en aplaudirle se fan algo ben. Tranquilos, non hai ningún problema. Pero é que se non nos remiten a documentación, que é o que lle vamos a aplaudir? Claro, o que non lle vamos a consentir é que nos digan que non se fixo nada. Eso nunca lle vamos a consentir. Porque, mire, aquí traemos un plan director que se fixo no seu día, aquí traemos estudios, logo, incluso lle podría dar un dossier con máis de 1.500 actuacións, que me parece que sería moi pesado lerlle unha a unha, pero entendemos que se traballou. Logo, nós non traemos esta moción coa intención de criticarlos. Créame, non traemos esta moción coa intención de criticarlos. Nós traemos esta moción simplemente para pedirlle que se cree esa mesa de turismo donde todo o mundo poida aportar. Queremos quitar o turismo fora do debate político. Nós o único que fixemos foi dúas solicitudes pedíndolle a documentación, non nos la dan entregado, non sabemos se porque non o finalizan, se o quero entrar como unha sorpresa para cando presenten sorprender a todo o mundo, pero que non nos facilitan nin as directrices dese documento. Logo, tamén lle digo unha cousa, falar de turismo e non falar de Sanxenxo non é polo tema do alcalde, é que entendemos que Sanxenxo e o turismo van da man. Logo, conforme Baiona e outros concellos hai que mencionarlos cando falamos de turismo, non vamos a ter esa preocupación de non mencionar Sanxenxo, tamén o vamos a mencionar. Logo, nós o único que lle pedimos é invitalos a crear esa mesa de turismo. E, como dicía o señor Mosquera, non queremos debate político co turismo, non queremos. Simplemente queremos diálogo, por eso propoñemos esa mesa. E por eso solicitamos por dúas veces ese documento. Moitas gracias. Rematou o seu tempo, señor. Señor Santos, volva, por favor. Ten a palabra, señor Santos. Sí. Pedir a palabra ao señor Mosquera. Señor Mosquera. Tenga palabra, señor Mosquera. Sí, muy brevemente. Mira, señor Moldes, está misturando unha cantidad de cousas que, francamente, é inasumible. Sí, inasumible, non é solamente xa cuestión técnica. Porque eu non sei como se pode estacionalizar o turismo en Sanxenxo a menos que veña o cambio climático en xaneiro se pode ir á praia. Claro, entonces mezcla un punto con outro. Mire, estes temas son un pouquinho máis complicados. E duda moito que o mes de febreiro xa podemos facer bolillos que a xente que eu sepa vai seguir traballando, non vai ter vacacións, vai ir ao colexo, non vai ir á praia, habrá que ter outros recursos e outras cousas, mezclas a xeixo. Mire, repito, este é un asunto un pouquinho máis complicado. É a primeira vez, a segunda vez que asistín ao Patronato de Turismo, había un técnico da Xunta que sabía bastante do asunto, eu tamén viña como atraco de desestacionalizar. E o zapatazo que me meteu finamente foi glorioso. Claro, dándome argumentos máis ou menos como estes. O sea, que a xente en febreiro que dicimos que vai a Sanxenxo, a que? A que? A praia? Claro, máis ou menos, dime conta que era un poquinho máis rabudo o asunto e que había que traballar en outras direccións. Entón, bueno, eu pediría que retirara a moción, que deixemos o asunto e que quen traballa, vamos, quen lle corresponde a traballar, os técnicos do... Vamos, do que antes era o patronato, responsables e demais, traballen e non facer barullo así, simplón con isto que é, repito, bastante máis complicado. Tamén podemos facer agora, Barcelona dedicouse tanto tempo a que quería, como era, turismo de cruceiros, turismo de cruceiros, turismo de cruceiros. Agora que teñen turismo de cruceiros, estas orellas de non queremos turismo de cruceiros, non queremos turismo de cruceiros. Cuidado que estas decisións son moi técnicas, hai que saber moi ben cales son as perspectivas, que resultados pode ter e por onde actuar. Eso deixemos a xente que sabe. Non nos dedicamos nós a discutir desto. Palabra. Ben, cando vostede fala de crear unha mesa, que nós temos creadas 7 mesas. Usted non quere reconocer de que está participando todo o sector da provincia. Está participando todo o sector, ademais, con expertos e profesionais, e contando tamén cos nosos profesionais, cos nosos da Diputación de Pontevedra, que son moi bons.
Entonces, claro, vir que a mesa para arreglar ou pretender arreglar o problema de desestacionalización cando nos estamos con este plan estratégico falando de todo eso, non só de desestacionalización, senón de todo o que podemos facer ou se debe de facer, cales son as nosas fortalezas, debilidades, ver o que está pasando en outros lugares para que isto siga sendo un motor económico e xerador de emprego. Eu falábamos aquí, digo, eu non pretendo que me entendan, señor Molder, de verdad, porque xa veixo que cando un non quer entender, pois non entende. Pero eu lle reconocía, porque a máis así o fixo a presidenta, pero este traía xa o seu guión escrito, lle reconocía que había cousas ben feitas anteriormente, como é a marca Rías Baixas, o decía a presidenta fai dous días. Por lo tanto, reitero as felicitacións ao señor Chema Figueroa. Pero tamén lle reitero que vostedes debían, en vez de facer esta moción para, bueno, facer este pequeno apunte, dicir como que nos non contamos con ninguén, cando sí contamos con todo o mundo, ustedes, lle reitero, que tiñan que felicitar era a presidenta desta Diputación de Pontevedra por todo o que ten eleva impulsado o turismo nesta provincia en estes dous anos. E eu sigo pidindo que o faga, sinceramente, porque, hombre, se podrá facer moito máis, non sei se se podrá facer moito máis, pero, sobre todo, o que estamos a facer, o sector o está aplaudindo, e os concellos o están aplaudindo. Están dando o visto bon, ademais, a isto, e se sinten, ademais, partícipes e plenamente identificados. Eu creo que vostedes teñen algo máis que un problema, non só teñen un problema, teñen máis de un problema, e é que ante o goberno desta Diputación non saben que buscar ou rebuscar para ver onde, a ver que dicimos hoxe, que dicimos neste pleno, para ver se os desgastamos un pouco. Pero en turismo, e reitero, está de tal maneira enfocado que a implicación da nosa presidenta, que está sendo un gran éxito, vai ser moito máis éxito, e reitero, non nos veñan a axudar como fixeron recentemente nese caso que todos coñecemos. Axúdennos de outra maneira. Eu creo que con ese traballo, cos vos que temos internacionais e nacionais, con toda esta promoción que temos, ten que ir moito mellor o turismo enfocado sobre todo ese turismo de calidade que todos queremos. Moitas gracias. Gracias, señor. Ten dous minutos, señor. Gracias, señora presidenta. Señor Mosquera, eu creo que o acuerdo é fácil. Nos non queremos unha mesa dun único concello, estamos falando dunha mesa provincial. Logo, eu creo que vostede solo se cargou todo ese plan director ou ese plan estratégico. Se nos está dicindo que vai ser imposible nesta provincia ter turismo en febreiro, se é mellor recoller os libros e marchar. Porque eu creo que dun plumazo se cargou todo ese traballo do que presume o señor Santos Héctor. Tamén unha cousa, todo o traballo que de alguna maneira repetimos, por dúas veces presentamos dúas solicitudes, se teñen a ben, cando poidan, polo menos nos envíen unha copia, pois un pouco de cales son as directrices, cales son as condicións, xa nin tan siquera lle pedimos os resultados. E repetimos, se despois desas dúas solicitudes vostedes teñen a ben contestarnos, se lle temos que aplaudir, non vamos a ter ningún tipo de problema. Pero tamén lle digo unha cousa, tamén o Partido Popular seguramente podría, se vostedes nos invitaran, facer moitas aportacións, porque eu creo que detrás nos temos unha gran experiencia, e detrás hai un bo traballo, que vostedes mismos recoñecen. Logo, o que fixemos antes, nos invitamos a facer esta mesa provincial de turismo, señor Mosquera, esperemos que na nosa provincia en febreiro sí que teñamos turismo e visitantes, eu creo que sí que os vamos a ter, por moi negativo que sea vostede, eu digo que na provincia de Pontevedra en febreiro vamos a ter visitantes e turistas. Eu creo que, ao final, non quería transmitir con esas palabras o que realmente dixo. Desde o Partido Popular estamos seguros, senón, os invitamos a que nos deixen a área de turismo, e estamos seguros que no mes de febreiro, a provincia de Pontevedra, co Partido Popular, xa o tiña anteriormente e vai a seguir tendo turismo. E desde aquí, invitámonos a outra cousa. Desde o Partido Popular, lle propoñemos que o turismo non este dentro do debate político. E invitamos e seguimos invitándos a crear esa mesa provincial de turismo que vai axudar a dinamizar toda a nosa provincia. Tres veces o de que fixean dúas solicitudes, eu quero ser de verdade, cariñosa. A
Además, hoxe teño un día cariñoso. Pero como usted, como quere que lle remitamos o plan estratégico que os estamos elaborando? Miren, as directrices, é moi fácil, señor Moldes, es que a publicamos para cando sacamos o contrato para que a empresa pudieran presentar os seus proxectos. Estaban ali as directrices, están publicadas, é moi fácil. É que teñen que traballar vostedes un pouco máis. E logo, señor Moldes, o Partido Popular está traballando neste plan estratégico. Todos os concellos da provincia de Pontevedra, coa exclusión de 2 ou 3, por certo, do Partido Popular, todos fixeron aportacións. O Sanxenxo foi dos concellos que máis aportacións fixo e que están recollidos no plan de concertación, igual que Baiona, igual que Mos, igual, por exemplo, Redondela non fixo aportacións, pero porque voluntariamente non quiso, e ten todo o dereito a facelo, faltaría máis, pero o Partido Popular está aportando, e as directrices son coñecidas porque se publicaron e saíron a concurso, están ali as directrices, e o plan de concertación, o outro día, ademais de estar un membro da oposición, o deputado, o señor Aranguren, que estaba presente, tamén estaba o seu asesor, tamén estaba o asesor no, na presentación do plan de concertación, que foi elaborado en 7 mesas, con participación de todo o sector privado, de todos os concellos, e tendo moi en conta o que decían os concellos, particularmente os concellos que están calificados como concellos turísticos, moitos gobernados por vostede, e, polo tanto, vostedes, claro, piden cousas que non existen. Vostedes van a coñecer o plan estratégico e terán unha copia. As directrices, xa lle digo, saíron publicadas a principios deste ano. Son vostedes os únicos que non as coñecen, eu o sinto moito, de verdad. Sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando un plan de desestacionalización do sector turístico da provincia. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 13 votos a favor, 12 votos a favor, 13 en contra e unha abstención. Bien, rematada a parte resolutiva do pleno, pasamos a parte de información en control. No punto número 9, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de xuño de 2017. Queda dada conta. No punto 10, dar conta das resolucións presidenciais. Queda dada conta. E no punto 11, rogos e preguntas. Pois non haben... Sí. Señor Leal, non esperaba vostede. Agora, despois deste pleno, isto é un rogo, aínda que, como falou antes Mosquera, que parece ser que os concellos non poden rogar, que deben facer sus xestións. En primeiro lugar, parabenizar o persoal técnico que elaborou esta guía inclusiva e decir que, se aprobou antes a guía inclusiva, queda un pouco feo que, por exemplo, que se empregue só o tema alcalde, senón alcaldes e alcaldesas, ou, en todo caso, alcaldías. E, bueno, aquí en este pleno se escuita bastante e hai bastantes alcaldesas, por sorte, presentes, e eu creo que se deben sentir identificadas non por ser citadas, sino precisamente por non ser citadas. Totalmente de acordo con vostede, pero tamén hai unha cousa que é certa e que eu quero recoñecer, non? E que levamos tanto tempo, non? Tantos centos de ano usando un linguaxe non inclusivo, masculinizado e patriarcal, que nos vai a levar un tempo pois acostumarnos a utilizar outro tipo de verbas que nos inclúan a todos, non? Por lo tanto, imos ter que facer todos e todas un enorme esforzo. Moitas gracias pola súa o seu prego. Gracias. Se levanta a sesión.